Bueno, de novo, bos días a todas e a todos. Moitas grazas por acompañarnos nesta segunda parte da mañán, na cal, bueno, pois toca o turno dun debate entre tres persoas, entre tres mulleres, as cales eu admiro moito e sinto-me moi, moi feliz de estar aquí xunto a elas, non? Mónica Alonso, educadora en Belas Artes pola Universidade de Vigo, e dende que foi seleccionada en 1996 pola prestixiosa Mostra de Arte Joven do Instituto da Xuventude de Madrid, obtivo diferentes bolsas e premios que lle permitiron crear en diferentes lugares. Tras moitos anos de investigación arredor da relación entre a psicología, a arquitectura e a cor, e de numerosas exposicións, tanto individuais como colectivas, dende 1994, penso que o seu labor artístico é un dos máis destacados do que, bueno, pois, nun tempo foron novos creadores e agora, pois, Mónica sigue sendo nova creadora e penso que sigue plantexando unha obra chea de elementos, pois, singulares e, á vez, moi, moi interesantes para a nosa plástica. Aurelia Balseiro é licenciada con grao en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago de Compostela, fixa especialidade de Museoloxía, e ten os cursos de doutoramento e o diploma de estudos avanzados. As súas liñas de investigación son ouro e ouribaría antiga. Traballa dende 1991 na xestión sociocultural da administración local, é funcionaria dende 1997 na Diputación Provincial de Lugo, é directora do Museo Provincial de Lugo dende outono do 2008. Silvia García é doutora en Belas Artes, en actualidade profesora decana da Facultade de Belas Artes de Pontevedra, e durante 7 anos traballou no Centro Galego de Arte Contemporánea no Departamento de Actividades. Ademais, tamén comisariou numerosas exposicións. Penso que son tres aspectos do noso, bueno, do espazo cultural da arte en Galicia, que poden ofrecer tres miradas a ver diferentes e complementarias sobre, bueno, o tema do debate de hoxe. Eu sen máis lle paso a palabra a Mónica Alonso. Moitas grazas. Hola. Bos días a todos. Bueno, eu dar as grazas por terme convidado a estar en este foro, que é tremendamente importante en este momento. Eu vou falar como artista. Sempre que me convidan, procuro falar dende a miña perspectiva de artista para non desviarme moitas veces hacia outras visións que, bueno, que poden aportar outras persoas, non? Eu, cando empecé a preparar todo isto, empecé a notar todos os espazos artísticos que eu me sonaba que había en Galicia. Entón, a verdade é que me saíron un montón deles como espazos. Por exemplo, así un barrido rápido. En Lugo está a rede museística con 3 espazos, Pazo de Tor, Sampaio de Narla, o Museo do Mar, o Museo Provincial, está a sala de exposicións da Diputación, está o Velo Cárcere, que xa se falou da súa línea de un espazo maravilloso, pero bueno, que sigue unha línea non definida. Despois, o Centro de Artesanía, que a veces inauguras, non? Que a veces inaugura tamén exposicións de arte contemporáneo. Está a Fundación A Banca, está o MIL, que aínda que é Museo Interactivo de Historia de Lugo, ten unha sala de exposicións e se inaugurou realmente con unha exposición de arte contemporánea. E como galerías temos a Catedral e a Baut Art. En Ourense, o Centro Cultural Marcos Valcárcel, que ten tamén o Certame de Artes Plásticas da Deputación de Ourense. A Sala da Universidade, Alterarte, que tamén ten unha programación estable, a Sala Valente do Concello, a Fundación A Caixa, bueno, a Fundación A Banca, perdón, e Galerías Marisa Marimón. Despois, en Pontevedra, o Museo de Pontevedra, que tamén ten realizado moitas exposicións de arte contemporánea, a Fundación Manolo Paz,
a Facultade de Belas Artes, onde temos as exposicións, a Fundación RAC, o Culturgal, que tamén se nomeou agora que ten tamén un proxecto de arte contemporánea, a Illa das Esculturas, que non tiña anotada, pero que acabo de anotar agora. En Vigo está o Marco, a Casa das Artes, co Verbum, o Museo do Mar, a Fundación Laxeiro, a Fundación A Banca, como galerías está a PM8, a que abriu agora a Cubo 90 metros cuadrados de cultura en Vigo, e Bacelos, que bueno, xa leva moito tempo sin ter programación en Vigo, pero que ten o espazo, o espazo sigue ali. Na Coruña, o tremendamente triste noticia do desaparecemento da programación do MAC, a Fundación Lesoane, a Fundación Barrié, Fundación A Banca, María José Jove, o Quiosco Alfonso, a Deputación da Coruña, o Museo de Belas Artes, que depois comentaría que fixe un taller moi interesante que deu como resultado unha obra expositiva. Pois como galerías, Ana Vilaseco, non sei se hai alguna máis, pero bueno, tamén quero pedir perdón se en algún momento me olvido de algún espazo, porque xa, bueno, lle di moitas voltas, pero sempre... E Santiago Cegac, o Gaiás, o Auditorio de Galicia, a Zona C da Universidade, a Igrexa da Universidade, que tamén tuvo unha exposición... No, a zona C do Concello, pero digo a Igrexa da Universidade, perdón. Zona C, Zona C, a Igrexa da Universidade, a Fundación Granel e Fundación A Banca. Despois, como un espacio, unha fundación está a Didac, a Galería 30, Nordés, Metro, non sei se queda unha máis, e despois o proxecto Ciclón, que se iniciou agora, non? Vale. Este é un pouco a relación dos espazos que hai, non? Moitos deles, claro, con orzamentos moi pequenos, recortados, que o levan a unha programación moi limitada, unha programación moi sesgada, e dunha calidade, pois, relativa, bueno, como utilizaste tú a palabra baixa calidade, pois tamén a vou a utilizar, non? Baixa calidade. Que non dan resposta ás propostas da arte contemporánea actual, porque tamén hai que pensar, eu vou a falar dende arte contemporánea actual, dende arte actual. Da revisión que fixen de todos estes espacios destacados, eu destacaría unhos en concreto que me parece que bueno, que teñen unhas cualidades que, bueno, para mí son importantes. Eu falaría do Museo Provincial de Lugo, que me parece que está facendo realmente unha labor moi interesante, porque está sabendo diversificar a través da rede museística toda unha serie de proxectos, está empezando a traballar moito en rede, ten moitas exposicións, por exemplo, está co proxecto Museos Creativos, que está facendo un proxecto en colaboración coa Universidade Complutense de Madrid, coa Universidade da Paz, con o Museo da Tertulia de Cali, o sea, quero dicir que está facendo un proxecto realmente intercultural e internacional. Despois, pensaba en unha Fundación Manolo Paz, que a Fundación Manolo Paz ten as xornadas de arte contemporánea tamén, que vai para a terceira edición das xornadas de arte contemporánea. E me parece que agora ten unha exposición, ou non sei se xa se pechou, de Manolo Moldes, me parece. O sea, quero dicir que, bueno, ten unha actividade. Didac ten exposicións, encontros, formación, observatorio e dúas residencias por invitación. María José Jove, bueno, aparte da súa actividade, iniciou este ano o Premio Investigación Artística, que é un, bueno, un premio a unha publicación. Despois entramos no MAC. Para min, o MAC, é que vamos a ver, o MAC, co MAC se perde que... o que deberían de ter todos os museos. Exposicións, bolsas de creación artística no estranxeiro. Non só o artista viaxe ao estranxeiro, sino cando volve ten unha exposición de visualización do seu traballo, a maiores ten un catálogo e a maiores entra a formar parte da colección. Eu penso que isto é moi importante. Ten as bolsas de mobilidade para creadores que queiran facer unha ou teñan unha estancia fora, queiran facer unha estancia fora e necesite un apoio para a mobilidade. Ten as residencias que bueno, combina artistas
nacionais e internacionais con artistas locais, penso que ten unha redacción bastante interesante, despois se queredes vela teño por aquí redactada. E despois a atención ao rural, que tiña un programa de atención ao rural de talleres a distintos colexios do medio rural que estaba verdadeiramente moi interesante. A Galería Ana Vilaseco ten o proxecto 12 Miradas, Programa Acción Cultural, que tamén un programa de proxectos comisariado por Carlos Quintáns, que leva xa unha traxectoria. O CEGAC incorporou agora o Premio CEGAC de Investigación e Ensaio sobre Arte Contemporánea, que, bueno, tamén unha incorporación interesante, a verdade. Despois, que tiña que haber nomeado antes un pouco as institucións públicas, porque pensando na Deputación da Coruña, que ten o certame Isaac Díaz Pardo, por exemplo, é que contempla o premio adquisición de obra, unha exposición itinerante polas salas da provincia e un catálogo. Eu penso que, bueno, é un referente, está ben. E despois, bueno, tamén a actividade, por xa por non nomear todo Pontevedra, Coruña, pois, o centro Marcos Valcárcel, tamén de, que tamén o certame de artes plásticas da Deputación de Ourense. Bueno, eu, claro, vexo que, por exemplo, ningún destes proxectos, a pesar de ser así tamén moi completo, non está posicionado internacionalmente, algo que verdadeiramente eu creo que é moi importante para a proxección dunha cultura. Que fan, por exemplo, todas estas institucións pola arte galega? Pois tamén é unha pregunta interesante. Estiven buscando, por exemplo, artistas galegos que tiveron proxección internacional apoiados pola Administración galega, por exemplo, nomeaba a Miguel que expuxeran en Madrid Vicente Blanco e Salvador Cidras no Reina Sofía, pero non sei, podemos pensar, pero non creo que non hai tampouco, non o sei, gustaríame reflexionar, non? Desaparece o proxecto do Marco, algo tremendamente, bueno, tremendo, non? Pero tamén me gustaría, por exemplo, nomear unha cuestión de reflexión en relación ao Marco como artista, que é que as exposicións que fixo durante a súa traxectoria foron a maioría con artistas internacionais, exposicións temáticas nas que moitas veces incluía un artista galego ou dous, bueno, quizás a maior atención hacia a arte galega se viu nos últimos, no último momento, nas últimas exposicións, con Alén dos Xéneros, que foi unha exposición, ahora todos sabemos, imprescindible, Mulleres do Silencio, outra exposición imprescindible, e a exposición de Ángel Huete. Pero, bueno, destacar que, na miña opinión, bueno, a presencia dos artistas galegos, pois, bueno, tampouco foi excesivamente destacada. Desaparece o MAC, que xa comentei que é algo para min, o sea, un proxecto tremendamente completo, que hai que sustituir, por exemplo, o tema de residencias, eu penso que hai que sustituir. Despois está o GAIAS, Que eu vou dicir, claro, penso que é un proxecto que verdadeiramente queimou o tecido cultural galego. Mentras os cartos se focalizan, está claro que non hai realmente para distribuir e para ter en conta o que é o tecido cultural galego. Eu vexo exposicións, que as vou a ver, de montaxes desmesuradas, incluso exposicións tremendamente ambiciosas, incluso para mí me parecen desmedidas en relación ao público, non sei, bueno, vexo que hai quizás un gasto de orzamento desmesurado que busca o mellor máis un número de visitantes, bueno, non sei, non acabo de, ainda non lle collín realmente a idea, o GAIAS, non? Depois, bueno, que non vamos do Xacobeo 2021, que veremos realmente hacia donde bueno, que está aí. Eu pensaba tamén que, claro, temos todos estes espazos, pero hai un problema. Non hai unha reflexión sobre o que a arte contemporánea é. Porque se expoñen, hai moitas exposicións, pero, claro, eu penso que non hai unha reflexión sobre o que a arte contemporánea é. Non hai conciencia da súa necesidade, eu penso que tamén, dende a administración, bueno. Un pobo que verdadeiramente desatende a súa actualidade queda sin pasado. As coleccións, non hai. E despois outra cousa que vou falar dende o artista, non hai tampouco recoñecemento á profesión do artista. Dende moitos espazos non se recoñece a profesión do artista, a súa profesionalidade, en cuestión de honorarios, bueno, en cuestión de moitas cousas que se está a traballar, aínda a día de hoxe, que, bueno, solo un pouco
Entonces eu pensaba, bueno, si todo así, todo tal, pero necesidade de solucións, ¿no? É que quixen ser así como bastante esquemática. Eu, si me dicen, pues a ver, que realmente que necesitamos, eu pediría orzamento para que os centros existentes poidan facer os seus proxectos e ampliálos. Pero orzamentos reais, non orzamentos que teñan que pagar a luz, os empregados, non, orzamentos reais, onde haxe realmente cartos para o que ten que ver, para a programación, e tamén para a producción, colección e todo realmente, non? Despois parece moi importante crear realmente un patrimonio, porque se non temos un proxecto de país, un patrimonio, pois realmente temos moi pouco. E claro, se se desatende as coleccións, por exemplo, falaba, comentaba outro día, con outro artista, que na trayectoria dun artista non é só dúas obras na súa trayectoria, é toda unha trayectoria que habría que ir completando, e así as outras xeracións, non? Despois, outro tema que sí que xa quería, porque isto xa está máis ou menos traballado, que quería apuntar, é o tema das residencias. É un tema que non se chegou a facer. Eu xa me dá un pouco de apuro, porque creo que levo, fai 10 anos que comentei o tema das residencias nun encontro sobre posibles sancións na Cidade da Cultura. E daquela dixo, Dios, residencias na Cidade da Cultura. Bueno, pero era, o mellor incluso parecía como excesivo, pero é que é o que hai, para min é fundamental que haxe unhas residencias onde realmente se poida producir movilidade, intercambio, producción, estancia, formación, creación, debate, exposición. É unha cousa de ida e volta. Artistas galegos que realmente poden traballar con artistas de fora, crear vivencias e todo isto, realmente, claro, cubre moitísima liña realmente do traballo, porque é producción, é movilidade, reflexión, bueno, que cubre moitísimo, non? Eu penso que é unha cousa que habría que atender. Eu recoñezo que gran parte do meu traballo, o sea, da miña mobilidade profesional internacional foi a través de galerías, digo de galerías, de residencias, perdón. E unha cousa que sí me gustaría decir, por exemplo, que penso que cando un artista galego é aceptado nunha residencia nacional ou internacional, por extensión, penso que debe de ser apoiado e becado en esa estancia. Porque é unha forma de internacionalización e tamén, pues, realmente, de producción, de proxección. E penso que sí se debería de atender realmente a unha liña, pues, non sei, clara en ese sentido, non? Despois, eu pensaba, bueno, vamos ir ca parte utópica, un pouco así, non? Porque busca un proxectos de referencia e tal, non? E pensaba eu, pois, por exemplo, todos estes espazos que temos aquí, outros espazos que poden, por exemplo, que sea a Fundación Paideia, bueno, non sei, un xestor de proxectos, por exemplo, ou un mediador de espazos, realmente, non sei. Isto ten que ter unha... Ten que ser un todo, o sea, ten que haber realmente unha xestión, unha idea, para que, por exemplo, un artista teña un proxecto complexo que realizar, pues teña realmente un sitio onde ir para decir, bueno, como podo enfocar realmente este proxecto? Eu digo por min, porque teño acudido a diferentes institucións, fundacións, etcétera, etcétera, para facer os meus proxectos, que fixen precisamente ese exercicio no 2015, de enseñar o meu traballo. Como non tiña posibilidad de enseñalo en espazos, xa que me parece que a programación vai moi lenta, eu estou de acordo que é todo tremendamente lento, ahora xa non pode ser así, ten que ser todo máis rápido, a visualización da inmediatez. E a verdade, me fixe en ese exercicio collín e visitei o CEGA, o sea, visitei prácticamente a todo o mundo que considerei que lle tiña que enseñar o meu traballo. E ali fun, enseñei o meu traballo, e presentei proxectos, etcétera, etcétera. Non coallou ningún, pero me quedei moi a gusto de telo feito, porque é que non tiña outra cosa que facer, eu penso que era o que tiña que facer. Entón, bueno, encontrei tamén unha cousa que me resultou curiosa, porque falamos do tema do rural, que a mí tamén me parece moi importante, non? Onte, buscando na Fundación Abanca, encontrei o proxecto Corrente Cultural, que está promovendo un programa de exposicións en diferentes localidades galegas
nace do convencemento de que arte é un elemento imprescindible para potenciar o coñecemento, o desenvolvemento, tal, tal, e que quere espallarse por todo o territorio. Pero claro, exposicións, colección, o que eu vin, claro, son exposicións temáticas sobre a historia de Galicia, etcétera, etcétera, pero bueno, é o que falamos, o sea, realmente hai que introducir arte contemporánea na poboación, ten que saber o que é arte contemporánea, eso ten que ser a través realmente dun apoio e dunha difusión, ¿no? E bueno, teño por aquí moitas outras cousas que prefiero xa deixarse iso para o debate, porque vexo que é moi necesario, entonces, bueno, eu deixo aquí a miña intervención. Muy bien. Bueno, muy bien, Mónica, también te aplaudo. Quero agradecer en primeira instancia este convite, aínda que, bueno, si realmente está a primar a arte contemporánea, é ben certo que veño dun museo provincial multidisciplinar, pero bueno, falaremos de todo eso un pouco tamén. Dar as gracias, como decía, o Consello de Cultura Galega, pero nomeadamente a Quintana Martelo e a Rosario Sarmiento e aos seus compañeros coordinadores por estas e outras xornadas. É certo que se me olvidou pasar por donde o gaiteiro a darlle uns euros para que parara de tocar, porque de verdad, que isto a mí váiseme a moitas veces váiseme completamente a atención ao tema da música da gaita, pero bueno. Quero comentar que o primeiro que se me, cando me falei con Rosario desta xornada, o primeiro que se me pasou pola cabeza é as cuestións das definicións, non? É certo que é moi acaído o título de Espacios Culturais da Arte en Galicia, sin mencionar que tipo de arte en xeral, tamén podían ser espacios ou utilizar tamén a palabra culturais é moitísimo máis amplio, pero tal como está así, como digo, é moi acaído o tema dos espacios culturais, non peches por min, que o mellor a xente lle encanta, non o sei. Gracias. Nada, é costumbre xa. Xa teño vido outras xornadas de patrimonio e en fin, xa me acostumbrei. O tema, como decía, dos espacios culturais da arte. Pero, concretamente, na arte contemporánea é moi acaído este termo porque engloba moitísimos espacios e bastantes infraestructuras, tanto desde o punto de vista público, estamos falando da administración, obviamente, como dentro do punto de vista privado. Pero eu, unha teima que teño como museóloga tamén é a cuestión da banalización do término de museos. É dicir, cando falamos de museos, agora mismo utilízase o termo para moitos centros, quizás, e realmente hai unha definición oficial, tanto na normativa legal, como en outros organismos, como ICOM, que define claramente cales son as funcións e as obligacións dun museo e o que é un museo. E eu sempre o traigo, a verdad, que o leo rapidiño, pero é que a Lei do 5/2016 do 4 de maio do Patrimonio Cultural de Galicia define-o perfectamente. É dicir, os museos son institucións de carácter permanente, abertas ao público, sin finalidade de lucro, orientadas á promoción e desenvolvemento cultural da comunidade en xeral, por medio da recollida, adquisición, inventario, catalogación, conservación, investigación, difusión e exhibición de forma científica, estética e didáctica de conxuntos e coleccións de bens patrimoniales, etc. etc. Dentro desa propia definición xa aparecen as funcións, pero aínda así e todo, hai unha clarificación de cales son as funcións do museo, tanto na lei que estou facendo referencia como tamén a de Patrimonio Histórico Español. Pero bueno, en todo caso, vou seleccionar solamente unha das funcións do museo, dos museos, de todos os museos, que é a organización periódica de exposicións científicas e divulgativas de carácter temporal. E por aí un pouquiño por donde iría tamén a cuestión da arte contemporánea, que, por exemplo, do que falaba Mónica, efectivamente, no Museo Provincial de Lugo expuxo e seguirá expoñendo, faltaría máis. Pero é un pouquiño por donde quero ir, non? Recentemente, e habida conta desta, eu chamolle banalización, porque en certa medida é así, o ICOM, que é o Organismo de Museos Internacional, como xa sabedes todos, revisou
a definición de museos no ano pasado, no 2017. A vida conta da variación dentro do concepto e, por suposto, das funcións que teñen os museos. E deixou unha deste xeito. Esta é a definición máis reciente e que ten que ver un pouquiño ca novas perspectivas e cas novas posibilidades e debates que houbo en torno ao que é un museo e para que sirve. E o definiu, deixou esta definición. O museo é unha institución sin fins lucrativos, permanente, ao servicio da sociedade e do seu desenvolvemento, aberto ao público que adquire, conserva, investiga, comunica e expón o patrimonio material e inmaterial da humanidade e o seu medio ambiente con fins de educación, estudio e recreo. Por suposto, moi parecida á definición que aparece na Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, que, como sabemos todos, baséase tamén na primeira dos anos 90. Bien, con respecto ao Museo Provincial de Lugo, xa avancei antes que se trata dun museo de que ten a súa orixe, xa o seu intento de formación e de creación. Concretamente, o último dato que teño eu na miña investigación publicado é de 1846, e a mediados do século XIX, dentro do tema da Comisión Provincial de Monumentos Histórico-Artísticos, da de Lugo e tamén das Xerais, xa había intentos de crear un museo en Lugo. Non foi hasta realmente 1912, cando a Diputación se toma en serio recoller esas inquietudes de un grupo de lucenses, non podo falar de institución, sino máis ben de personas con inquietudes culturais, de crear un museo. E desde 1912 ata 1932 non se toma o acordo real de realizar, de nomear unha comisión xestora para que se faigan unhas bases e se cree o Museo Provincial de Lugo. Bien, ábrese en 1934 no Pazo de San Marcos e no 57 vai hacia onde está agora, que no antigo convento de San Francisco, reformado a tal efecto. Pero a primeira finalidade do Museo Provincial de Lugo, en concreto, como moitos dos museos provinciais, que casi todos se crearon, probablemente o Museo Provincial de Lugo fora o máis tardío, porque ten relación tamén un pouquiño con esas comisións de monumentos que falaba antes, e esas tamén, a súa vez, son consecuencia das leis desamortizadoras e do problema da custodia e da conservación do patrimonio cultural, en xeral. Pois, como decía, a primeira finalidade dos museos provinciais, e concretamente do noso, era facerse cargo do inxente patrimonio que estaba diseminado, concretamente na provincia de Lugo, en varias institucións e coleccións públicas e privadas, pero en todo caso diseminado para xuntalo, conservalo, fomentalo e preservalo nunha institución ad hoc. Esa era a finalidade, pero tamén teño que decir que, bueno, tamén o teño publicado, non é cuestión de reiterarlo polo miúdo, pero é certo que o Museo Provincial de Lugo, en primeira instancia, era un museo de belas artes e de arqueoloxía, basicamente. A denominación xeral de Museo Provincial de Lugo veu a posteriori dos anos 40 e realmente, aínda así, aínda que xa era Museo Provincial de Lugo, hai un acordo da Xunta Reitora dos anos 60, de 1962 concretamente, donde se reforman os estatutos e se dice claramente que o seu nome oficial é Museo Provincial de Lugo. As coleccións fundacionales sí que é certo que son de belas artes e de arqueoloxía, tamén artes decorativas industriais, etc. Pero tamén conforma etnografía, agora mesmo tamén podemos falar incluso de antropoloxía, a vida conta das novas coleccións amosadas. En fin, que se trata dun museo multidisciplinar. Dentro de elas, como decía, as coleccións fundacionales baseábanse nas belas artes e na arqueoloxía. E logo tamén se me ocurre un pouquiño falando do concepto, o importante que é o concepto, que xa o decía Manquiña, pero bueno, o Centro de Arte Contemporánea e os Museos de Arte Contemporánea. Realmente a división que había antes entre un Centro de Arte Contemporánea, estou falando como historiadora da arte e o que aprendimos na facultade, non? É dicir, a diferencia entre un centro e un museo de arte contemporáneo era basicamente a ausencia de colección permanente por parte dun museo e a exposición permanente de colección por parte dos outros. Iso hoxendía está claro que xa os límites non están tan marcados, son moitísimo máis difusos e é así, porque moitos centros de arte contemporáneo teñen, obviamente, colección propia e van incrementando e aumentando co paso do tempo. Pero, ainda así, un centro de arte contemporánea
estaba definido como un espacio de producción, de exhibición e dinamización da producción cultural e artística, e entendendo por cultural e artística, é dicir, que englobaría tamén todo o que é o patrimonio cultural. E, bueno, en realidade, na actualidade, as institucións que traballan na arte e na cultura contemporánea, se seguimos o concepto que tiñamos historiadores da arte desde a Revolución Francesa, co cal abrangue moitísimo arco cronolóxico, pero, bueno, tampouco é o caso actual. Agora xa se dan outras marcaxes temporais. Pero, bueno, eu pensaba, de primeira instancia, que era necesario clarificar os conceptos, basicamente, para logo debatir, para logo repensar cales son as institucións realmente que teñen maiores traballos a facer con respecto a todo isto do que estamos a facer. Incluso, tamén, estuve manexando outras visións multidisciplinares sobre a arte contemporánea, e ata aí cheguei a artigos relacionados con sociólogos e antropólogos sobre a arte contemporánea, que xa apareceron conceptos como, por exemplo, os que se desenvolveron pola mañá, que máis que preguntas xa foi un inicio de debate, o que xa empezamos a facer pola mañá despois da soberbia conferencia de Ramón Rozas. Pois, como decía, ahora xa se están facendo todos, aquí estamos obviamente ou estades, máis que a min probablemente, todo o que é o tecido que realmente está en contacto ca arte contemporánea. Está a administración pública, están, non sei, supoño que haberá tamén galeristas e demais, hai comisarios, hai directores, hai, en fin, xente que é xestores culturais e representantes tamén de outras artes que non son as artes plásticas. Non? Falaba a miña compañeira tamén da música, falaba dos audiovisuais tamén Ramón Rozas, etc. Bueno, pois o que decía eu é que un dos temas que salen por respecto, cando queres que pare, avísame, con respecto aos estudios multidisciplinares desde a antropoloxía, desde a socioloxía, e é moi curioso que subrayei aquí unha cousa que saleu, e é que se está insistindo por parte destes sectores en advertir a función cómplice do museo en ciertas estrategias de dominación política, depredación económica e control social. Eso pareceume bastante forte, pero continúo igualmente, porque hai que ver un pouco todas as opinións, dice: a bella vocación desenmascaradora de boa parte das vanguardias artísticas, dos movimentos sociais e políticos máis críticos que levan décadas evidenciando a tendencia dos sectores hexemónicos da sociedade a secuestrar ou monitorizar a creatividade humana para facer dela unha fonte de legitimidade simbólica, cando non un simple negocio. Isto o desenvolvo aquí para reflexión, non porque esteña de acordo nin en desacordo con elo. Pero, bueno, o fío dos nomes, dos conceptos e demais, dende a época posindustrial, deu en chamarse contenedores culturais a unha serie de espacios de arte que tamén temos aquí, que non solamente fan cuestións relacionadas que coa arte contemporánea. E estes contenedores culturales que lle chamaran ahora, como decía, na era posindustrial, e que realmente tamén entrou en concordancia con a aparición da nova museoloxía dos anos 90, etc., foi o que realmente tamén deu en facer cambiar a perspectiva que tanto a sociedade como os profesionais podían ter do que era a creación contemporánea. Con respecto ao tecido, ás infraestructuras e todas estas cuestións, están moi ben referenciadas tanto por Ramón en primeira instancia como por Mónica agora a nivel Galicia, pero por facer unha pequena reflexión e para xa centrarme no tema de Lugo. Lugo é unha cidade de 100.000 habitantes, non sei se superará un poquinho por encima os 100.000 habitantes, pero en todo caso pasamos unha época na que vimos pechar galerías de arte emblemáticas, pero agora mesmo, realmente abríronse outras dúas máis, unha delegación dunha galería a nivel, entendendo galería como un espacio concreto de mercado de arte onde se expoñen periódicamente, se fomenta a creación artística, pero tamén como único modo, porque hai outros espacios culturais que realmente teñen como secundario a realización de exposicións e a venta de obra, ¿no? Que realmente foron as que sobreviviron na época
de crisis, pero actualmente temos outros dous espacios novos de galerías de arte e temos tamén outros espacios culturales, como ben apuntaba a Mónica, parte do Museo Provincial de Lugo, que ten unha sala de exposicións temporais e outras dúas multiusos que tamén se utilizan para exposicións de tipo sociocultural, didácticas e demais, aparte de artísticas, e tamén outra sala na propia Diputación Provincial de Lugo, que é de quen dependeu desde o principio, seguía a depender o Museo Provincial de Lugo e a Rede Museística Provincial, que non ten autonomía nin administrativa nin económica. E, bueno, xa tamén un pouquiño para pechar esta cuestión e falando das galerías, é certo que agora temos relativamente claro que o termo galería vai en relación co que falaba antes, pero non hai que olvidar que o termo galería realmente tamén era unha exposición e ven do italiano en primeira instancia, da Galería dos Uffizi en Florencia, e a partir de aí tamén en época moderna se denomina National Gallery ou Tate Gallery, en fin, a outros museos de arte contemporánea, co cal non é que seña un concepto a aplicar exclusivamente a promoción, a venta ou a mosar a arte contemporánea. Con respecto a un tema que non se sacou, pero moi por enriba, eu quixera aportar unhos datos que áridos, obviamente, porque se estamos a falar de presupostos de orzamentos, pois é así, pero quería publicar un poquinho que é o orzamento que ten o Museo Provincial de Lugo. Estamos falando, xa digo, que é un museo emblemático da provincia de Lugo, por antonomasia, e que, a pesar de outras recentes incorporacións, como o Museo de Historia da Interactiva da Cidade, que realmente, pois, á luz desta definición, tampouco sería un museo, e tamén con respecto a outras redes museísticas que son máis ben coleccións visitables ou xacementos visitables, como por exemplo os de arqueoloxía do Concello de Lugo, pois quero falar en concreto de orzamentos. E vou a falar dun orzamento absolutamente excepcional que foi o ano 2009, cando o Museo Provincial de Lugo tivo o 75 aniversario e se lle dotou dun presupuesto extraordinario, que foron de aquela, no 2009, 2.666.302,04. No 2010, 2.472.000, redondeo. No 2011, 2.325.000, redondeo. Para non seguir por os anos, voume referenciar agora. No 2017, 2.299.847. E no 2018, por primeira vez, subeu, pero fixadevos, de 2.299.000 e pico, 2.369.000. Pero hai que sinalar que o orzamento da Diputación para o ano 2018 había disminuído un 1,72% no tema xeral, xa vos digo que o museo depende da Diputación, como consecuencia tamén da estimación de ingresos estatais que diminuiu. Bien, pois de este orzamento que temos no Museo Provincial de Lugo, 1.624.047,62 é para o capítulo 1, gastos de persoal. En realidade, nos queda para gastos correntes 702.276,93 euros, dos que a maiores podemos incrementar 42.000 para investimentos reais. É dicir, que os capítulos fundamentais donde vai o orzamento do museo é o capítulo 1, o 2 e o 6º. Fundamentalmente 1, o de gastos de persoal. Bien, e con respecto a nosa laboura, bueno, pois realmente non trouxen, iba a traer un PowerPoint, pero estamos aínda co proceso de elaboración da memoria de actividades e de traballos realizados no ano 2018. Trouxen a do 17 para que sirviera como exemplo, porque a 18 aínda non a tiñamos, pero como exemplo un poquinho do que estamos a traballar. E no que estamos a facer, concretamente no Museo Provincial de Lugo, son, aparte de que das exposicións temporais, as actividades e logo tamén cuestións de investigación, de formación, de difusión, de comunicación, etc. Pero concretamente no apartado das exposicións, nas
na sala realmente trascendental do Museo Provincial de Lugo, contando tamén as outras exposicións que temos, as outras salas de exposicións a multiusos e o refectorio que tamén utilizamos, a veces como complemento e a veces como exposicións independentes, temos unha, no 2017, xa digo, que teño o cómputo realizado, 15 exposicións. E no Pazo de San Marcos, que tamén é unha sala que se utiliza para exposicións de todo tipo, pois tamén realizamos 7 exposicións. Pero a maiores tamén temos exposicións itinerantes, que tamén se falou antes, de baseadas fundamentalmente en fondos museográficos, en fondos do museo. E, concretamente, no ano 17, levamos unha de balde polas institucións que non lo piden, sempre institucións culturais, docentes ou, bueno, pois, dese tipo, socioculturais, unhas 12 exposicións. Todo isto, todo este traballo, tamén está en consonancia con, como digo, cos programas de museoloxía social, co programa escolar, que é responsabilidade da miña compañeira Encarna Lago, que a xerente da Rede Museística Provincial, e a través de, como digo, dun programa importantísimo internacional de museoloxía social, un programa escolar de, bueno, do que se fai de Nadal e Verán, fixos, aparte de outras cuestións, como, por exemplo, os traballos realizados a través dos clubes que se teñen no museo. Bien, termino, porque senón vou me enrollar moito, pero... Número de visitantes do ano 2017, 51.869. É certo que non todo debe ser cuantificado, porque as cantidades son, poden ser utilizadas para moitas cousas, pero, en todo caso, decirvos que a recopilación, quero dicir, o cómputo total de visitantes no ano 2017 superou 2015 e superou 2016. E é unha cuestión que vai tamén increscendo. Realmente non recordo un ano que realmente non supuxera un incremento, aínda que fora leve, de visitantes. E tamén, a raíz deso, hai que mencionar dentro do ano 2017 todos os recoñecementos que recibeu a Rede Museística Provincial polo seu traballo. Bien, non me estendo máis porque xa me está avisando Ramón que xa é suficiente, pero bueno, logo, efectivamente, teremos debate para falar do que seña menester en base tamén aos museos provinciales como parte pequeniña deste tecido cultural e artístico do que estamos a falar. Gracias. Perdón, Bueno, penso, vou intentar ser breve. Perdón. No, eu non son... Non me dou conta. Enrollome como unha persiana, pero creo que xa se falaron de... Xa se falou de moitas cousas importantes no panorama, entón eu quero incidir en algunhas outras cousas das que se falou aquí do panorama, ¿no? E é un punto de vista autocrítico que creo que é necesario que fagamos as institucións, os organismos implicados na arte e na cultura, ¿no? Comezando, no meu caso, como decana de las artes, pola autocrítica da propia facultade. Temos unha sala de exposicións que depende da vicerrectoría do campus de Pontevedra e non fomos capaces de convencer a universidade que os artistas non traballan gratis e que se requiren cartos para a producción. Eso non o conseguimos, cambiou o equipo rectoral e todavía nos damos conta que se necesita moita pedagogía. É increíble que dende a facultade temos claro que hai que loitar contra a precariedade dos titulados universitarios en Belas Artes e, aínda así, non conseguimos na nosa propia universidade que nos fagan caso con... Sigue presente esa cuestión de que solo a visibilidade é algo positivo para os artistas, ¿no? Entón, creo que é necesario que fagamos autocrítica, sobre todo porque creo que detrás de todo está un mal tamén presente na educación que non falamos do ben común, non falamos do traballo cooperativo, non falamos do traballo en equipo e non falamos do traballo en rede. E, en ese sentido, creo que a Rede Museística de Lugo é un exemplo positivo que deberíamos tomar de exemplo en outras áreas, ¿no? Pecamos de centralismo, pecamos da queixa continua, porque temos moitísimas razóns para queixarnos, pero, é verdade, eu tamén me pregunto por que vivimos de costa a Portugal, por que en Galicia non hai un lugar como Mausá,
hábitos, ¿no? Por qué falta distintas capas de traballo que non todo sea a primeira división como Serralbe, sino capas a distintos niveis. Tamén quería decir que, aparte dos espazos que se falou aquí, hai outra maneira de facer as cousas que tamén está presente entre o público. Xente do taller abierto de Pontevedra que traballa por proxectos con rapaces e fixeron intervencións valiosísimas como Museo de Pontevedra e no espacio público de Pontevedra. A sala apóstrofe de Vigo que ten un certamen de plástica. O colectivo RPM, por exemplo, é un colectivo onde está un exalumno da facultad, Félix Fernández, e conseguiron co Agadic facer as residencias paraísos, a residencia paraíso, que eran residencias de artes escénicas en distintas salas, incluídas este ano a sala da facultade. Polo tanto, e bueno, hai outros exemplos, como a plantación en Ourense, que organiza talleres, é unha autónoma, non é nin siquiera unha pyme, é unha muller, que organiza en Ferreira de Pantón residencias de artistas, donde viu residencias de artistas no cursos de fin de semana, cursos dunha semana, con Víctor Erice, con Pedro Costa, con cineastas, e este fin de semana ven un cineasta francés que fixo unha película moi fermosa que Tener y Ser, o Ser y Tener, sobre unha escola unitaria no rural de Francia. Polo tanto, creo que debemos partir da autocrítica, tamén creo autocrítica do propio Consello de Cultura Galega, tamén está dentro do público algunhas das persoas que saíron da sección de Artes Plásticas, como Chus Martínez, Miguel Anso, Natalia Poncela, Almudena, Camilo Franco, de eso non se fala. Creo que hai certo problema de relevo xeracional, onde non estamos, eu me incluyo, non estamos deixando espacio de traballo ás novas xeracións, aínda que xa digo, incluso tamén me faltou decir, hai unha iniciativa privada en Ourense que creo que se chama Sende, onde traballan a ilustración e fan talleres internacionais e coworking nunha aldeíña perdida en Ourense. Nos falta máis reflexión sobre o rural. Outro dos exemplos, por exemplo, sería os estudos en Mancomún, no que está implicado Fran Quiroga, é un colectivo que organizaron ruralidades e feminismos con outra maneira de traballar a xestión cultural e o activismo. Polo tanto, eu creo que temos que recuperar esa idea de que na educación temos que volver ao ben común e temos que facer unha reflexión de por que fallamos como colectivo. E, volvendo a autocrítica na facultade, non seguimos na facultade nun 90% transmitindo unha educación do artista individual, cun senio individual, con unha trayectoria individual. E moitas das persoas que acaban na facultade teñen como único horizonte emigrar. Se siguen indo a Inglaterra, a Berlín. Non atopamos unha maneira de facer ver que hai, que debemos e que temos un compromiso coa nosa realidade máis próxima e que debemos ser actores de elaborar un futuro posible para o noso colectivo. Por un proxecto europeo estiven en Montevideo e chamoume moito a atención a implicación social da universidade que percibín ali no debate en Uruguai. Era un proxecto europeo onde íbamos de distintos países. E entón dime conta da ausencia no debate cultural, artístico e universitario do impacto social do que facemos, ¿no? E eso creo que é porque estamos demasiado, as institucións solemos ser endogámicas, temos as nosas polémicas, ás veces non atendemos, somos incapaces de conectar coas novas xeracións. Ahora mismo na facultade, por exemplo, na última xunta de facultade, que foi a semana pasada, unha profesora coordinadora do Máster de Arte Contemporánea lle dixo aos alumnos que non visitan exposicións, e unha representante de alumnos dixo que igual non lle interesaban as exposicións que había actualmente. Eso me fixo reflexionar sobre que temos un conflicto tamén na facultade, cada vez os estudantes están máis interesados no cómic, na novela gráfica, no, na ilustración, no diseño,
e no conxunto de no conxunto da facultade ante a proposta dunha nova carreira de deseño e creación, pois se revelou que había un malestar entre unha parte do profesorado, se produciu un enfrentamento ademais entre profesorado e alumnos, porque os alumnos estaban falando da demanda de novas titulacións en diseño, que se contemplara a ilustración, por exemplo, e o profesorado, unha parte do profesorado, non o entendía así. Entonces, estou falando de conflictos xeracionais nos que eu estou personalmente implicada, non? E tamén temos que cuestionarnos os espacios de aprendizaxe, os espacios de debate. As facultades son espacios de aprendizaxe, pero deberían ser tamén lugares de encontro e de debate. E a educación, como o espírito crítico, está moitas veces ausente da educación. Nos chegan á universidade persoas que aprenderon a ser invisibles durante o instituto, que lle censuraban as súas opinións, durante a educación primaria e secundaria, o conxunto dos estudantes aprendes a que é mellor non mostrar a túa opinión porque pode ser penalizada, e logo, cando chegas á universidade, é moi difícil revertir ese hábito de invisibilidade, non? E isto é algo tremendo. Tamén, é verdade, estou de acordo. Eu tive un exemplo ano pasado, me contaron que unha farmacéutica estaba dando plástica no instituto dos meus fillos, e o que daba era acuarelas, facer mandalas con acuarela, e se te salías do mandala te iba sacando 0,1. Era, o sei porque a miña filla lle deixou as acuarelas un veciño e me dixo, no, é que o exercicio é facer mandalas sin salirse do contorno. Sigue habendo, ademais, un sesgo de xénero na educación, sigue sendo tremendo, e moitas veces non nos damos conta destes temas de debato con estudantes que queren ser profesores de secundaria. As nenas sigue dicindo na escola que bonito, que limpio, que adornado, que letras tan estupendas de brillantina, e ese decorativismo cala a fondo de moitas rapazas. E, sin embargo, todo o traballo imaginativo onde alguén crea un planeta de dinosaurios, unha cidade, entón se lle di, no, pero isto está feito unha chafallada. Entón se promove, neste campo, se sigue promovendo as manualidades, a decoración, etc. ¿No? É verdade que se traballa por proxectos como excepción, pero é un problema moi grave e creo que as institucións deberíamos estar máis conectadas e aprender a traballar en rede, porque a universidade non está conectada cos institutos, os institutos non están conectados coas escolas e toda vez, ¿no? Eu lembro que houve algún exemplo, en concreto unha compañeira no CEGAC, Cristina Trigo, levou a cabo seminarios con institutos que duraron varios anos, eso é a excepción, nos limitamos a visitas diarias. Eu tamén fixei visitas guiadas no CEGAC e me preguntaba que podía vir ver un rapaz de Burela se nun solo día o levan a Catedral, o Museo do Povo Galego e o CEGAC. Non pode ser que queramos con unha sola visita escolar digamos, tapar a IVA que é ao longo de todo o ano. ¿No? E hai plataformas e hai moitísimas maneiras de facelo. E temos, a propia universidade ten que darse conta que hai xa moitas plataformas para aprender. E a través de unha referencia nas redes sociais de María Yáñez, que logo lembrei que foi unha xornalista que estuvo no país na crise que falábamos dos medios de comunicación, pois eu tiña, cando existía El País Galicia, tiña unha columna de María Yáñez que falaba sobre o rural galego moi interesante, e María Yáñez falou de dous youtubers, falou dun en concreto, que é Jaime Altozano, que é un experto en análisis musical. Por curiosidade me fun a ver eses cortos en YouTube de Jaime Altozano, onde fai un análisis moi, en certa maneira, académica, pero moi interesante, e un gran divulgador do análisis musical, en este caso do que falaba María Yáñez, era de Rosalía. Resulta que a súa parella, Ter, fai o mismo, ou fai píldoras de YouTube acerca de
arquitectura. É arquitecta e fai análisis de diagramas arquitectónicos, de arquitectura, fala de Le Corbusier, en plataformas de YouTube. Bueno, pois eso tamén o temos que ter en conta. Tamén temos que ter en conta que hai novas plataformas para aprendizaxe e non pode ser que na universidade teñamos un profesorado donde sigue pensando que os seus apuntes, o seu PowerPoint, desde hai 25 anos, inamovible. Esta referencia, por exemplo, a un PowerPoint inamovible, o atopei tamén un biólogo buscando nun foro sobre investigación e estancias de investigación, o atopei nun biólogo que fixo unha ironía sobre os profesores que creen que os seus apuntes son a Biblia e fai a cada xeración copiar os apuntes, non? Entón, sabes, digo, a miña idea era facer un pouco como de autocrítica colectiva porque as novas xeracións teñen outras necesidades, teñen outras velocidades e eso tamén o hai que ter en conta, non? Eu atopeime como sorpresa, por exemplo, que o meu fillo de 18 anos debeu ver en Twitter que acababa unha exposición no CEGAC e saliu del decir, ah, pero esta exposición acabou, vai acabar esta exposición, vamos a ver esa exposición. Que alguén de 18 anos che diga a ti que vai haber unha exposición, xa é un triunfo educativo, digamos, en certa maneira, non que vaya, non van sempre obligados. Pero en eso tamén influye que haxa institucións que teñen en conta que as redes sociales é unha nova ferramenta educativa. Dende a facultade, en canto nos sumamos ao Facebook, nos avisaron os alumnos que eles estaban en Instagram. O sea que está clarísimo que sempre le vamos a de perder e le vamos un retraso inmenso. Pero hai que ter esa vontade, quero decir, se facemos a reflexión colectiva, hai que ter a vontade de traballar en rede, de traballar en equipo, e recuperar a idea de que como colectivo podemos facer cousas. En este sentido, eu tomo o exemplo de Santiago Cirujeda, que como arquitecto, cando traballa con un grupo de nais que necesita un comedor, se pon a construir con ese grupo de nais. O sea, Santiago Cirujeda é recoñecido por esas recetas urbanas, pero busca as maneiras legales para que un grupo de voluntarios podan construir un comedor para un colexio. Por lo tanto, bueno, como decía antes, o traballo por proxectos co exemplo de Taller Aberto, por exemplo, hai moitísimas cousas que deberían xeralizarse na educación e que son excepcións e en moitas cuestións estamos indo para atrás tamén, aínda que non o dicen tamén parte da autocrítica, por exemplo, na facultade é ausencia da arte galega que desapareceu no plan de estudios e con un rapaz o que llevou a tutorizar o traballo fin de máster no mestrado de secundaria para ser profesor de secundaria, pregunteille si sabía quen era Isaac Díaz Pardo e me dixo que non. Lle dixen si sabía quen era o que era Sargadelos e me dixo que algo lle sonaba. E esa persona saiu da Facultade de Belas Artes. Por lo tanto, esa é outra das eivas das que deberíamos falar e hasta aí a miña proposta. Graciñas. Gracias. Bueno, abrimos a palabra ao público tamén, se quere intervir ou comentar algunha das cuestións. Bos días. Bueno, o primeiro que teño que decir é que estou realmente asombrado, sinto vértigo da cantidad de datos que estou recollendo nas diferentes intervencións. Non as de agora solamente, as de pola mañán. Descoñecía efectivamente o numeroso equipamento de centros que existen nas diferentes provincias ao longo de Galicia, porque eu tamén conozco algúns centros culturales ou artísticos en povos. É vértigo tamén cando se fala de colectivos, de grupos. Eu xa diría que estamos vivindo unha auténtica edade de ouro. É decir, isto ten únicamente, para min, algúns inconvintes dos que falarei pola tarde. Ahora solamente quero facer dúas cuestións
dúas preguntas que me interrogo a decana de Belas Artes. Unha, que me diga o número de licenciados que hai todos os anos en Belas Artes. E outra, o número de doutoramentos. E a terceira, que me gustaría, é saber os procesos de selección do profesorado, que conozco algúns desde que se abreu a facultade. Todo eso porque entendo que a educación, que é fundamental, ten que implicar un mínimo de excelencia. Bueno, agora xa non salen licenciados, salen graduados, pero entran cada curso 130, poden rematar cada curso 118, hai, quero dicir, non estou dando o dato exacto porque a universidade distingue os que rematan a carreira nos 4 anos a aqueles que van deixando o TFG, por exemplo, e tardan máis anos. Entón, a tasa de éxito a universidade vai dividindo quenes acaban no curso que toca. Pero sí que é verdade que entran moitos estudantes. Creo que temos unha tasa de abandono menor que noutras carreiras. Logo están, agora mesmo temos 3 másters. Dous deles peligran para o ano que ven por falta de alumnado, por ter menos dos 20 que exixe, o mínimo que exixe a Xunta de Galicia. Peligran estes dous másters. E logo no doutoramento se dá circunstancia de que solo entran 11 persoas. Están entrando 11 persoas e varía tamén moito o número de teses doutorais que se leen o ano, pero tamén hai un gran abandono no doutoramento no sentido de que hai moitas persoas que sin unha beca que lle axude na súa investigación, abandonan a tese pola metade ou a retoman nun novo plan de doutoramento moito máis adiante. O proceso de selección, eu non sei como foi xa hai máis de 25 anos, eu fun alumna da segunda promoción, supoño que UET ten algunha experiencia que pode contar. Agora mesmo tamén hai un tapón xeracional clarísimo, porque as maneiras de contratar na universidade son os departamentos, os distintos departamentos os que contratan, non é a facultade, digamos, non intervén o decanato, según coas subilacións, coas distintas subilacións, por exemplo, cada departamento vai calculando que figura lle deixa sacar á universidade. Unha das, cando se fala da precariedade, por exemplo, unha das maneiras de entrar na facultade, que foi no meu caso, cando eu estaba traballando no CEGAC, que éramos falsos autónomos tamén, agora non son funcionaria, antes no CEGAC éramos falsos autónomos, e era unha situación, quero dicir, sempre hubo situacións excepcionais dentro da xestión do arte contemporáneo, ¿no? En todo caso, eu sentíame unha privilexiada por poder traballar no CEGAC e empecé a dar clases na facultade como asociada. Os contratos de asociados son para profesionais que demostren ter unha vida laboral de mínimo 2 anos e que podan compatibilizar con ese novo traballo que está moi mal pagado. Poden ser 600 euros ou 700 euros por dar 6 horas semanais. Esa é a figura polo que entran moitas persoas e moitas persoas non entran porque é imposible ter no ámbito da arte contemporánea un traballo estable para estar cotizando a Seguridade Social 2 ou 3 anos. Entón, ese é un dos problemas, que moitas persoas que entran por asociados, hubo tamén un grupo de profesores que dixeron, pero aquelas persoas mellor formadas non poden entrar como asociados porque non teñen un traballo estable. Entón, a figura de asociado é unha figura que precariza, é unha figura moi precaria, e que non ten, que a seguinte figura, digamos, é axudante doctor, contratado doutor, no meu caso, eu son contratada doutora e teño un contrato indefinido, pero para eso tens que pasar unha acreditación estatal ou unha agencia DACSUG en Galicia para evitar a endogamia. É dicir, ten que ser
Se creou para que fora unha comisión externa a que valorara os teus méritos. Por lo tanto, as dúas figuras son moi extremas, a figura da axudante doutor, poden acceder personas que estiveron como bolseiras de investigación, con contratos, ahora as bolsas xa son contratos, pero son dúas figuras moi extremas. Son unha tremenda carreira de méritos, esta a burocratización da universidade tamén fai que cada vez haxa menos profesores implicados na xestión do colectivo, porque o propio sistema impón que si tes un sesenio de investigación, das menos horas de clase e o sesenio de investigación depende do impacto internacional dos artigos que escribas, e iso é un problema para o individualismo tremendo, porque igual que falei do individualismo na educación dos artistas, tamén hai ese individualismo no que se valora do profesorado, ¿no? Entonces, xa digo, o panorama é moi tremendo, é un gran tapón xeracional e se están incorporando novos profesores asociados. De feito, Berta Cácamo, cando morreu, había un mes que se incorporara de novo como profesora asociada, pero hai moitísimas personas moi valiosas que non poden acceder por esas vías que son comuns a toda a universidade. Obviamente, nós non temos un estatus distinto por ser Facultad de Belas Artes. Non sei se con eso está claro, pero bueno, non sei se Huete ten outra visión de... Sí. Simplemente por la cuestión de excelencia y porque tengo algunos amigos que considero que son 2 millones que están trabajando fuera de España, en Estados Unidos, Indonesia, etcétera, ¿no? Entonces, quería únicamente saber un poco cómo era el estado actual de entrada. Conocía cómo era el antergo, cómo es el sistema universitario en general, porque... viví en épocas diferentes e inclusive fui un profesor de nuevo, ¿no? Eu creo que simplemente agora empeorou esa burocratización da acumulación de méritos, digamos, e cada vez é peor, quero decir, incluso se o pensamos ahora mismo, unha das saídas lóxicas dos graduados en Belas Artes están pensando en ser profesores de secundaria, pero para estudiar o mestrado de secundaria, o goberno exixe de ter un B1. Con eso consigue ter profesores que falen inglés a coste cero. Entonces, é verdad que as novas xeracións se lle piden estancias no estranxeiro, premios, artigos con impacto internacional, todo a coste cero porque quedou o nome das becas, quedou o nome das bolsas, pero obteñen as bolsas de investigación, obtén solo aquela persona que ten un 9,8 que compite contra a universidade. Entonces é un fraude, digamos, que pensemos que hai un apoio á investigación que non hai, que hai un apoio ás novas xeracións que non hai. O sea, a xente vai ao doutoramento pensando que vai a ter un apoio para investigar e eso a beca a poden obter un de cada 20 ou un de cada 15 unha beca de investigación. O resto, moitos deles se van desanimando polo camiño. E isto, obviamente, o perdemos coa crisis e xa se quedou aí como moitas outras cousas. Alguna cuestión máis a plantexar? Sí. No, só quería facer unha pregunta relativa ao número de doctorandos que pode... Só pode haber 11. Por qué? Que razón, que relación pode haber? Os novos programas de doutoramento impoñen moitas menos plazas que os anteriores programas de doutoramento. E, de feito, se penaliza tamén se non hai un número de teses leídas, se hai certa efectividade entre o público, hai xente que está estudiando no programa de doutoramento e é ahora mismo na titulación donde queda máis xente fora.
hai moita xente que quere facer a tese, que estuvo desconectada a facultade, que volve, tamén temos esos estranxeiros, hai unha estudiante da Illa da Reunión que se viu dende a Illa da Reunión a facer o doutoramento a Pontevedra, e hai un gran tapón, pero é unha imposición, de feito, ahora mismo hai que ler a tese de doutoramento en 3 anos. Nos impuseron como unha especie de corsé como científicos, intentando que os grupos de investigación funcionen como os laboratorios. Os novos doutorandos se teñen que sumar a líneas de investigación, propoñen a líneas de investigación da persona que lle vai a dirixir a tese. E, polo tanto, sí, é verdade que na universidade cada vez temos máis corsés burocráticos. Este, a unha persona é imposible que ao acabar o grado, o máster, a tese doutoral, que poda sacar, que teña madurez para sacar unha tese de doutoramento en 3 anos. Nos sabemos que é moi valioso cando a xente viviu, investigou, viaxou e volve a facer a tese, e, sin embargo, o sistema do Ministerio penaliza, non lle dan becas de investigación a aquelas personas que pasaron un tempo entre o máster e o doutoramento. Solo lle dá beca de investigación a quen fixo todo seguido. O sea que hai moitas cousas que son moi absurdas. Bueno, digo, xenera frustración sí. Tremenda entre xente que, habendo paro que hai, non pode acceder a rematar estudos. Sí, pero bueno, é que non nos vamos a comparar con outros países donde hai residencias de investigación, apoio a investigación. Hubo unha rapaza cineasta de Vigo, Xisela Franco, que viña de facer un máster en Canadá, e que cando me contou que en Canadá, desde o primeiro momento, axudas o profesor, tes unha beca, eu lle decía... Xisela, aquí non hai nada deso. O sea, decía, vas a ter un choque cultural volvendo de Canadá como cineasta, tremendo, porque aquí eso deixaron as bolsas de apoio á investigación e logo é como un caramelo inexistente, é como a cenoura co coello. Se presenta a xente as bolsas e logo se dan conta que é ultra competitivo. Bueno, quedo o tono un pouco desanimado. Realista. Quería plantexarlle a Mónica, como artista, seguro que ten, bueno, coñece a moitísimos creadores e moitísimos pues eso, actores culturais, se coñece a moitos que unha actividade creativa, actividade artística, por todo este un pouco ambiente do que falaba eu de desánimo e de falta de apoio. Se notas entre o mundo dos creadores, pois moita xente que un pouco pois renunciou un pouco as súas ilusións por ser artista. Eu creo que sí. Podía dar nomes, pero bueno, non. Eu creo que sí, porque, a ver, nun primeiro momento te sintes culpable de que tú non estás facendo algo ben. Entonces, claro, fracasas. Despois, empezas a ter un pouco dimensión de onde estás, que objetivos tes, etcétera, etcétera. E tamén te sintes totalmente desarroupado, porque, claro, queres facer determinados proxectos, é que co tecido cultural que hai, e co apoio que hai, é moi complicado facer proxectos, é moi complicado expoñer, e é moi complicado, aparte, porque os artistas vivimos de algo. Entón, claro, mentras non se contemple que os artistas vivimos e comemos e teña que haber unha profesionalización do artista, tamén en todo o tecido cultural, pois claro, é que chega un momento en que tal, que por suposto que hai un desánimo tremendo e moitos artistas non é que o deixen, porque un artista nunca deixa de crear, eu creo. Pero claro, están aí como... Non sei, supoño que o mellor sentíndose a veces culpable e cando fai unha reflexión, pois tremendamente decepcionado. Non sei se che respondí. Sí, sí. O que intuía, vamos. Sí, pero xa que nos consta moito, sei. Unha pregunta no fondo. Ou se hai un sí, un sí, pero... Sí, Eu quería preguntar o que falou a decana sobre as novas especialidades que se demandan e o conflicto entre alumnos a raíz de todo isto que estades falando, supoño que ten algunha razón, non?
Bueno, non contei os pormenores, hai unha limitación da Xunta de Galicia, digamos unha imposición, onde supónse que pola pirámide de poboación non a Xunta de Galicia, que é quen financia as universidades, na súa maior parte, non permite que haxa novas carreiras se non salen as plazas de outras carreiras. Isto é unha das claves do conflicto actual que temos en Belas Artes. Nos propusemos unha carreira de diseño e creación, pero para crear esa carreira con 45 plazas, había que sacalas das 130 do grado en Belas Artes. Entón, isto é un dos pormenores, esta é a orixen do conflicto. Eu son do plan da licenciatura, donde xa tiñamos diseño e audiovisuais como especialidade. Entón, mediante unha enquisa, eu sabía que unha parte do alumnado que fai Belas Artes querría estudiar, por exemplo, diseño gráfico, que non hai a nivel universitario en Galicia. Existe esa demanda, pero o conflicto grave foi por ter que sacar esas plazas, porque moitos profesores viron amenazados, daban unha asignatura, terían que dar, me acusaron de querer desmontar a facultade tal como estaba. O conflicto entrou, o conflicto se visualizou co representantes de estudiantado na Xunta de Facultade. E hubo, digamos, como calquer outro conflicto, hubo como malos modos ou... vamos, e en ese sentido eu recoñezo que fun insenua porque estaba convencida que hai unha demanda social, hai unha demanda do alumnado e hai un apoio da administración porque a Xunta de Galicia reconoceu ese título como un novo título no mapa de titulacións, ganamos as votacións en Xunta de Facultade, pero ganamos en un pequeno marxe polo apoio do alumnado. Entón, hai unha parte do profesorado que mostrou a súa disconformidade. Entón, quero dicir, bueno, é un conflicto aberto. E é verdade que as institucións somos moi lentas, e non se pode mudar, e ás veces, agora mesmo no mapa de titulacións de Galicia, se unha titulación non ten xente, lle obligas a reconvertir. Pero é un engaño á sociedade se ti reconvirtes en Ferrol unha titulación e lle pos un novo nome co mesmo profesorado que tiñas. Entón, quero dicir, a maneira de como funcionan as cousas, eu doume conta, e ahora mesmo as universidades, por exemplo, Valencia, pero creo que tamén ofrecía Coruña, ofrecen másters oficiales que te levan o doutoramento e másters non oficiales que costan moitos máis cartos. E eu digo, como unha familia pode entender que unha universidade imparte un máster oficial e un máster non oficial? Polo tanto, todo é moi problemático e, quero dicir, non é obxectivo analizar agora o estado da formación, pero quero dicir, dende a universidade, pois ao estrangulamento económico, fixo cando falei das plazas, a propia universidade non te deixa sacar plazas estables, te obliga a sacar plazas de asociado, non deixa consolidar plazas. Entón, polo tanto, hai moitos esas restriccións do Ministerio de Facenda ás administracións públicas, influíu moitísimo en ese tapón. E hai un montón de personas que somos contratados doutores, pero que nunca seremos titulares funcionarios porque non se poden estabilizar certas plazas e, bueno, todo. Pero bueno, o que eu quería decir é que a propia universidade tamén ten que facer unha reflexión sobre os cursos masivos online. Os MOOC, eu me fun a un curso de formación que deu a universidade, Harvard se está ofrecendo, as plataformas de Harvard e outros están ofrecendo cursos masivos online gratuitos donde só pagas unha certificación. Polo tanto, as universidades estamos obrigadas tamén a transformarnos e da igual que cambie un plan de estudios, se os profesorados, se a comunidade non quere transformar a maneira de traballar, a metodoloxía, seguimos, en moitos casos, como hai 30 anos e non debería ser así. Pero sabemos que a todos nos pilla cansados, fartos da burocracia, e eu escoito eso. Alguna vez escoitei que o mal da universidade era a nova linguaxe pedagóxica. Eu non estou de acordo. Eu, no meu caso, teño unha vocación pedagóxica,
mentras estudié a carreira fui voluntaria na 11 e traballando con nenos cegos descubrín que me gustaba docencia e fago esforzo por reciclarme como docente e formarme en traballo cooperativo. E así yo digo a algún compañeiro, temos que seguir reciclándonos, ti non podes seguir dando as clases como hai 30 anos. E para aprender a facer dinámicas de traballo cooperativo, pois fun a un curso de eso, ¿no? Por eso digo que, bueno, autocrítica, obviamente debemos facerla de xeito individual ou colectivo, pero temos moito máis poder de colectivo do que somos conscientes. Por eso digo, as novas xeracións se creron ese discurso familiar de tú estudia, tú las mejores notas, después de las mejores notas una oposición, un trabajo fijo, eso non é así. E algúns que entran en primeiro, lle digo, a túa avoa non pode creerse que os youtubers ganen cartos. É imposible para a sociedade pensar que hai uns rapaces que facendo tutoriales de cómic podan ganar cartos. Pois teremos que telo en conta. Eu non digo que a universidade se vaya a transformar cada 3 anos, pero digo que deberíamos ter como colectivo un debate como comunidade que non temos. E eso me desanima moito esa pasividade individualista donde cada unha das persoas di, bueno, pues así, si aquí non se pode hacer nada, emigro. Afortunadamente tamén hai xente que estivo fora e volveu. E eu creo que debemos darnos conta, non vamos a esperar a que se pase a crisis e que haxa cartos. Teremos que atopar novos mecenas, novos coleccionistas, crear edicións de libros de artistas, algo tenemos que facer, pero se necesitan moitas capas, claro. Vamos a esperar, na época que traballaba no CEGAC e empecé a dar clases na facultade, eu lle decía a algúns rapaces, non vas a esperar a que Fraga e Iribarne entenda o Land Art, terás que facer o Land Art na finca da túa avoa con un colectivo, non esperar a que as autoridades entendan as novas manifestacións artísticas. Por eso este exemplo de Residencias Paraíso, de un colectivo que lle propuso a GADIC e foi o colectivo o que xestionou esas residencias, me parece un modelo super loable de un colectivo que se ponga a loitar coa administración para conseguir unha axuda, porque a queixa individual non nos leva a ningún lado. En fin, me solé un pouco meeting. Me bueno, non sei se tedes algunha cuestión máis, senón penso que podemos deixar aquí. E pola tarde, pois bueno, convoco vos ás 4:30 a conferencia de Antón Patiño sobre estrategias de futuro. Moitas gracias. Que maravilla que estés de decana. Sí, no, no, no. Debe ser a pena. Deben te mirar así como...